facía a xente, e despois de 10 anos, con un par de anos de parón que tivemos, o balance moi positivo. Quero agradecer sobre todo as institucións que colaboran, apoian os ILFES desde o minuto un, prácticamente, Concello do Barco, Diputación de Ourense, a Xunta de Galicia a través da Axencia de Turismo de Galicia, no marco dos concertos do Xacobeo, ademais este ano, e despois como patrocinadores tamén a Consello Regulador, da Deo Valdeorras, Mau, o Grupo Mau San Miguel como patrocinador principal. Nada, este ano creo que tocamos teito no musical, tocando pois eso, a bandas como Biznaga, Heredeiros da Cruz. Seguimos na línea de tirar de bandas emerxentes, de bandas con amplo recorrido, como poden ser precisamente Heredeiros da Cruz, e complementando no musical pois todas as actividades que temos plantexadas dentro do Silfest, como ven sendo habitual, as catas de viño, os show cookings, os kayaks para navegar polo río, o Mini Silfest como festival paralelo dentro da programación. E nada, pola nosa parte estamos facendo un balance moi positivo a 10 días do festival, porque hai moitas entradas, hai máis que nunca entradas vendidas fora. Temos xente prácticamente de todos os puntos da península, das catro provincias galegas, de León, de Asturias, de Cataluña, de Canarias, xente que repite, xente que busca escapar un pouco desa seña de festival masivo, masificado. Non, o Silfes é outra cousa, o Silfes é unha festa, sen colas, sen aglomeracións, nun entorno idílico que xa coñecemos. Nada, pola nosa parte, reiterar de novo o agradecemento, como sempre, ao Consello Regulador, Concello, Diputación e Xunta de Galicia. E nada máis, dou paso a Alfredo, alcalde do Barco.